no se limita a un esfuerzo de adquirir tecnología, sino a hacerla útil para mejorar el sistema y, en definitiva, un proyecto para gobernar mejor. É que, tío, non se esconden, sabes, que non se esconden. No es un proyecto más, sino una apuesta estructural de país en materia educativa. Pasar de la simple digitalización a una gobernanza inteligente, capaz de sostener políticas públicas con evidencias, anticipación y evaluación real. Biopolítica, nas aulas. Cando estamos agora falando de calidade do ensino, por que non estamos sinalando tantos millóns de euros? Sí, para que toda a contorna digital esté privatizada. O ensino público. Sí. Que sentido fai todo isto? Que pasa ca infancia? E como é isto? Metemos datos das crianzas, sabes? Atención á diversidade de que? Recoller datos, estas cousas que din, non? O profesorado, protocolo. Vale, agora non che dan un protocolo, agora tens que meter toda unha IA. A través dunha empresa multinacional. En serio. É que a min estoupame a cabeza. A min estoupame a cabeza. Vexo tanta movilización e tanta cousa e non vexo a ninguén sinalando as barbaridades e isto que di tan real, non? De que é unha mudanza estrutural. Hostia, é certo, é unha mudanza estrutural de externalización, logo privatización, e de colaboración do público coas multinacionais. Nun contexto de galeguismo, antiimperialismo, é que unha tense que rir.